A Asociación Española contra o Cancro leva máis de 60 anos traballando na loita contra esta doenza, que afectará a un de cada tres homes e unha de cada catro mulleres ao longo da súa vida. A Fundación TIC e a Delegación de Lugo da Asociación asinaron un convenio de colaboración para dar maior visibilidade ao labor que leva a cabo este colectivo na provincia na loita contra esta patoloxía. A Fundación TIC vai colaborar do mellor xeito que sabe pode facelo, non que pois difundindo, recollendo en documentos gráficos toda a actividade da Asociación Española contra o Cancro, da súa delegación aquí en Lugo, e difundindo, e pois, nas redes, difundindo nos medios de comunicación e dándolle tamén material á asociación para que poida difundirla a través dos seus propios medios. A primeira das colaboracións será o vindeiro día 29 de marzo como avance o Día Internacional do Cancro de Colón, que se celebra o 31. Realizarase a grabación íntegra e difusión posterior dun taller saudable que terá lugar no ULA. Un taller de, de cocina, de recetas especiales para persoas que están en estos momentos con tratamientos e que, bueno, pues que se les seca a boca, que, en fin, moitos efectos secundarios e que hai alimentación que les ayuda a evitar estas cosas. E entonces tendremos unha jornada que nos hacen os cocineros de Lula e vamos a tener también una charla de un una nutricionista Coa firma deste de convenio de colaboración xa son máis de 170 as entidades ás que a Fundación TIC brinda apoio na nosa provincia.